Os apagamentos constantes de Rivas de Sil estanse a converter nun calvario pros veciños. Negocios pechados, farmacias sen medicamentos, xente atrapada en ascensores e ata velorios sen refrigeración. Cal é o motivo destes cortes eléctricos? Vivindo ás escuras. Hoxe, no termómetro. 11:48 minutos, seguimos aquí en directo no termómetro, pois imos arrancar precisamente hoxe con este asunto porque seguro que moitos de vostedes teñen moi fresca na memoria aínda ese apagamento xeral que tivemos o 28 de abril e todo o que supuso. Claro, imaginen vostedes ter un apagamento así xeral deste tipo un día así e outro tamén. Óscar, é o que está a pasar aí onde te atopas, en Rivas de Sil, non? Mirade, compañeiros, todo o produto que temos aquí dentro. Todo este produto estivo en perigo o venres pasado despois do terceiro apagón en 2 meses aquí en Rivas de Sil. Miguel, ti aquí na tenda tiveches que pechar todo o día. Todo o día. Marchou sobre das 9 e veo ás 6, casi ás 7 da tarde. E como facedes? Cerrar. É o máis idóneo. Ter cerrado. Polo menos intentar que non se estropee o produto que tes. Claro, as máquinas están nunha temperatura que non as abres ni nas cerras, pois van guardando a temperatura un tempo, que non aguantan todo o día, pero bueno, pode haber unha variación de 3-4 grados. Os congeladores, se lle abres os yogures, en poucas horas empezan a deteriorarse. O congelado, pulpo, ensaladillas, guisantes, eso como empezas a abrir o congelador, pérdese todo. Todo. A parte alta do congelador, eso hai que tirar todo. Pérdese todo, pero é que ademais, claro, isto está afectando vos a vos, está afectando a todo o mundo. Agora mismo, que se di? Que solución atopamos? Porque a compañía eléctrica de momento non dá ningunha solución. De feito, o alcalde di que intentou falar con eles e só lle atendeu un robot. Pois eso parece. Que só atenden a maquinilla esa, marque 1 para averías, marque 2 para non sei que, pero nada. De feito, o mantenimiento levou no aquí un veciño meu hai anos e tiñan 2 horas para arreglar as averías. Se pasaban o tope desas 2 horas, penalizábanos. Penalizábanos? Penalizábanos. Agora non penaliza nada. Que van penalizar? Eu non sei a quen penalizan. Este rapaz subiu algún transformador con trócolas, con grúas destas de mau. Estes agora hai grúas para todo, rompe un pau, colles unha grúa en media hora telo pau de pé. E de feito o que temos, amigos, é un problema moi serio porque estalles afectando non só os comercios, tamén os tanatorios. Outro día, este venres, os tanatorios quedaronse en refrigeración, polo tanto vivíronse situacións dantescas con familiares alí de falecidos. Tamén nas residencias de maiores que coa onda de calor que tivemos, amigos, non tiñan aire acondicionado, estaban ali os pobres pois pasando moita calor, amigos. Isto que está pasando aquí en Rivas de Sil, temos que atopar unha solución, hai que facer porque a compañía eléctrica faga algo, compañeiros. Así que despedimos conexión desde aquí con Miguel en Rivas de Sil. Grazas, Óscar, é unha aperta forte a Miguel, pois sí, é que tremendo, Gloria, porque moitas veces falamos do apagamento e pensamos, bueno, quedamos en luz na casa 3 horas, non, é que poden darse situacións moi graves. 11, 12 horas, 10 horas é unha cousa grave, e sobre todo para o que estamos falando, o sea, estamos en inverno, en verán, digo por aire acondicionado, debo de ser que me levou a miña aquilo. Temos xente cadáveres no tanatorio, pois isto que é? Isto que é? Ese señor nese comercio que vai a facer? Tira con todo eso e despois empeza a reclamar, e xa non é só eso, que quedan sin servicio. Eu entendo que falan únicamente da parroquia de San Clodio de Rivas de Sil, non de todo o concello. Pero con todo e con eso son casi 700 habitantes nesa parroquia. Para él un día perdido de traballo, nese tanatorio, non só deles, sino de outros autónomos. O disgusto nesa residencia de anciáns que apuntaban ao final, Manel. Imagínate un día inteiro sen aire acondicionado para esa xente que as temperaturas que tivemos aí, nesa zona oriental do país. Un día horrible, que parece mentira, estamos no 2025, me parece, non? Correcto. Estamos no 2025, vale. Pois que pasen estas cosas, porque seguramente esta empresa a proveedora desta enerxía, o día 1 seguramente pasa a factura. E os desconta tal. Con toda seguridade. Con toda seguridade pasa e non hai ningún descuento de que perdín un día, porque estamos falando de personas maiores que lles fan falta ter unhos servicios e hoxe, por desgracia, ou por gracia, vai todo por electricidade.
este señor como autónomo ter que cerrar a tenda, suspender, o autónomo lle van cobrar igual, as pérdidas que ten, porque ti podes dar parte unha vez ao seguro polas pérdidas, por eso. Despois, outro día, non E logo, pode ser. Carla, a cuestión que é a de sempre cando falamos destos problemas de suministro, que neste caso curioso, que ata o propio alcalde, que dicíamos antes, contestanlle cun contestador automático, decías, robots programados. Qué terrible facer Estamos totalmente indefensos ante as grandes empresas, as grandes operadoras de enerxía, de telefonía, por exemplo. Estamos absolutamente indefensos porque estamos obrigados a falar cunha máquina, a deixar un mensaxe nunha máquina, non poder falar cunha persoa responsable. Perdona, Carla, que moitas veces non sabes nin o que che está preguntando. No, seguramente te está dando información que non corresponde ao que ti reclamas, no? Eu creo que realmente o Concello ten que facer unha reclamación de maneira conxunta. Eu, na aldea onde vivín, tiven este problema durante moitísimos anos, é dicir, en unha zona donde cada mes había un corte de luz, ¿no? Cada mes, pero ademais de varias horas, ¿no? A partir, creo que das 8 horas, é posible reclamar para os alimentos que se desconxelan, para os medicamentos. Eu me lembro que había medicamentos na miña casa que tiñan que estar na nevera. Que 8 horas, Carla, o que aprendimos do apagamento xeral, Inma, é que 8 horas é un período moi importante sen luz eléctrica, sobre todo para persoas dependentes de xeradores para respirar, por exemplo, xente maior, é dicir, é un período considerable. Quizáis, como di Carla, isto sucedeu durante moito tempo, pero agora quizáis estamos máis sensibles porque todos sabemos o que é. Totalmente máis sensibles e ademais eu pregúntome, quen se fai responsable? No caso de Miguel, que dicía que evidentemente despois de tantas horas, máis menos xa sabemos que se empezan a estragar os produtos. Se despois eses produtos se venden e hai algún problema, quen se vai facer responsable de que eu estea tomando alimentos en mal estado porque houbera este apagamento? A quen van denunciarte? Pois o señor do supermercado. Claro, pero que o señor do supermercado está intentando, pois non, esas cámaras... Contactar coa compañía eléctrica. Contactar coa compañía eléctrica para que lle solucionen e despois intentar poñer en eso de que horas en abrir os frigoríficos, pois poden facerlos que non se extrae, pero que pode pasar. Existen protocolos para prácticamente todo. Existen protocolos para todos, pero eu non coñezo un protocolo en caso de que marche a luz. É dicir, non coñezo unha compañía que teña un protocolo non para esperar que ti, pero non para esperar que ti reclames, sino para informar ti ou proactivamente o cliente. Pero, Carla, se vivimos un apagamento xeral e aínda non está moi clara cal foi a cadea, e aínda non sabemos se hai que tirar os yogures. Eléctrica se foron 2 meses despois. Que a vivimos aquí en directo. En España, pois claro, en Rivas de Sil, pois estarán aínda preguntándose, en fin, moito ánimo para eses veciños e seguiremos de preto este asunto. Por certo,